Atendeu a doutora Puga, que lle pasa? Creo que teño un infarto porque me doeu o brazo dereito e tamén no peito. A ver, é vostede médico? Non, pero... Pois entón deixe traballar a quen sabe. A ver que lle doe. O brazo dereito. E doe o peito tamén? Sí. Pois parece un infarto.